non dixen naquel momento que non íbamos retirar a lei. De onde vou a retirar unha lei que non está posta en ningún sitio, nada máis que arriba da mesa do debate, onde ten que estar, buscando a millora desta lei? Como me pode vostede decir que estou intentando ganar tempo cando digo que non hai líneas vermellas, que todo se pode falar, que o que temos é que cubrir os ocos legais que a día de hoxe existen? Esta lei, este anteproxecto de lei, non cambia ningunha figura administrativa. O ordenamento xurídico español dice que a explotación do dominio público se fará baixo dúas figuras, a concesión e a autorización.